hacia él. Que falta lleváis a hacer, Sí, porque Planas parece decidido xa a poñer o punto final ao combate. Quere leválo contra a corda, teno aquí na corda. Está lle metendo gancho abaixo. Gancho de dereita, sí. Crochet de esquerda. O crochet ese que non chegou moi ben, pero que vai facendo dano. Agora calquer golpe fai dano. Frontal por dentro, quiso meter ca dereita. Ten que combinar. Gancho abaixo coa esquerda. Veña a ver se combina ca perna. Aí está a perna. E que siga co puño ahora. Puño. Quere meter ese gancho, pero Sí. o francés agora xa... Puño e perna. Se arranca. Ten que combinar. Te meto o puño e a perna. Aí pode rematar con el. Que gancho máis bonito de Manolo Planas. Arriba, impactou. Venga, Manolo, a perna tamén. Eso, a perna. Vai Sigue. rematar aquí o combate. Enseguida Sigue. Si Planas le sigue dando árbitro, ten que parar o combate. Ven. Tivo que parar o Non árbitro. pode máis. O francés non pode máis, Tivo que parar o combate. Fíxense a imaxe da cara do francés. O rostro do francés totalmente desfigurado. Manolo ten que ir polo low kick agora. Aí abaixo, veña. Sigue con low kick tamén. Perna arriba e low kick. Más e low kick, veña Manolo. Mete low kick tamén, Manolo, mete low kick. O árbitro atento por si ten que poñer o punto final, porque o francés lle dixo que podía seguir, pero de seguir así as cousas vai ter que tomar unha decisión José Pereira. Mete low kick tamén, Manolo. Aí. Veña, aí está. Eu creo que esta chegou ao remate. O francés xa non pode continuar. Aí está, o xesto claro, coa cara. 5. O xesto claro coa cara. 7. Manolo está pedindo que non siga, Combate. Está pedindo que non siga porque Sí, pero están exigindo prácticamente desde o seu turrucho que siga. Sí. Deberían ser os seus preparadores os que tiraran a toalla. Sí. Vai rematar esto. Vai no romper, Aí está. Mira, fíjate como combina arriba, abaixo, a perna, Esta veña. tiña que rematar aí. Ven.